Hola, ¿qué tal? ¿Se oye bien? Bueno, buenas tardes. Desde la Delegación de Santiago de Compostela nos complace daros la bienvenida a esta conferencia con la que iniciamos el curso académico y comenzamos las celebraciones de la Semana Mundial de la Arquitectura, que sabéis que el primer lunes de octubre, es el Día Mundial de la Arquitectura. Y bienvenidos y muchas gracias por estar aquí con nosotros. Hace 3 años en la Delegación de Santiago pensamos que la mejor manera de celebrar el Día Mundial de la Arquitectura era compartiendo un premio con aquellos que, sin ser arquitectos, nos acompañan en el proceso y nos ayudan a construir una arquitectura para un mundo mejor. Así surgió un premio que en esta, su tercera edición, escala del ámbito local al autonómico con la colaboración de la Comisión de Cultura del Colegio de Arquitectos. Este año el reconocimiento profesional Arquitectura para un Mundo Mejor recae en la figura de Santiago Martínez, Chago, el herrero de Compostela. Mañana por la tarde tendrá lugar la entrega del premio en el Hostal de los Reyes Católicos, coincidiendo con el cierre de la celebración de los 50 años del Colegio de Arquitectos de Galicia. Y como viene siendo tradición, la víspera, hoy, organizamos una conferencia en la que podamos profundizar un poco sobre la obra del homenajeado. Este es el motivo que nos reúne hoy aquí para celebrar con Santiago Martínez Chago su trayectoria profesional y su especial aportación a la arquitectura. Para ello nos acompaña Ángel Panero, que como arquitecto coordinador del Consorcio de Santiago ha tenido ocasión de conocer en profundidad su trabajo. Aprovecho para recordaros también que al finalizar la conferencia tendremos la ocasión de acercarnos a las oficinas de la delegación, donde degustaremos un vino y podremos charlar de forma más distendida. Y nada, agradeceros de nuevo vuestra presencia, sobre todo Ángel, por participar en esta jornada. Muy bien, muchísimas gracias. Bueno, pues tengo que empezar dando las gracias porque mis compañeros del colegio me hayan invitado a presentar a Chago, que es un compañero de trabajo prácticamente. Tengo que decir que también somos amigos, por tanto, eso le va a quitar un poco de trascendencia a lo que voy a decir. Pero claro, tengo una relación con Chago desde hace mucho tiempo. Chago porque es de Conso, ¿no? Que ya me lo explicó él también en diversas ocasiones. Pero a mí me parece especialmente interesante que el Colegio de Arquitectos haya hecho este reconocimiento, en el fondo, a un artesano, ¿no? Y esto a mí me produce incluso emoción porque, como todos los que sois arquitectos lo sabéis, realmente cuando estamos en las obras, y este es un buen momento, por ejemplo, para pedirle o para agradecerle por su paciencia, ¿no? Cuando estamos en las obras, en el fondo, nuestros proyectos salen adelante porque hay otras personas que los gestionan, que los mueven, que los ejecutan, ¿no? Desgraciadamente, los arquitectos tenemos poca capacidad de acción directa, ¿no? Algunos sí, ¿no? Pero lo normal es que no. Entonces, a mí hay una relación, por decirlo así, muy evidente entre lo que es la arquitectura, en lo que es la emoción de la arquitectura en su resultado y cómo está ejecutada, ¿no? Y eso que hoy en día, además, como muchos de vosotros sabéis, por la situación que tenemos en el mercado, ¿no? De la construcción, pues es a veces muy difícil de gestionar, ¿no? Pues sabemos que depende de estas personas, ¿no? Que tienen una cualificación muy especial, que tienen un conocimiento muy consolidado en el tiempo, que empezaron siendo aprendices, de algo que de repente les gustó, como nos pasó a nosotros, que en el fondo la arquitectura también es un oficio, ¿no? Yo cuando acabé la carrera tuve la oportunidad que me marcó definitivamente como arquitecto de entrar a trabajar en una escuela taller, ¿no? A mí me habían contratado, por ser arquitecto, por tener el título, me habían contratado como supervisor de talleres, ¿no? Y claro, yo en 24 horas, en cuanto entraba en esos talleres, siempre había un jefe de taller, ¿no? Era un herrero, un cantero, un carpintero, un albañil, ¿no? Y claro, inmediatamente me di cuenta que más que ser el supervisor del taller, era o tenía la oportunidad de ser un gran aprendiz, ¿no? Y ahí se aprenden muchas cosas que yo estoy convencido que están luego en la esencia de las cosas que proyectamos o de las arquitecturas que hacemos o de las resoluciones que les damos a los problemas, que lo primero que requiere una solución es ser posible. Y para ser posible, pues básicamente hace falta que alguien la pueda ejecutar, ¿no? Entonces, con Chago realmente
mi relación, que viene de hace muchísimo tiempo en muchas obras, pues ha estado basada siempre en una sensación de felicidad que me ha producido siempre que le he visto entrar en una obra, porque hay un punto en el que tú abandonas o planteas lo que quieres hacer, y lo que yo siempre reivindico es que lo que queremos hacer como arquitectos en su proceso de ejecución se mejore, ¿no? Cosa que es muy difícil, como he dicho antes, ¿no? Pero cuando uno ve trabajar a Chago en sus obras, pues se da cuenta que efectivamente las cosas muchas veces mejoran, incluso a veces se hacen de forma diferente a como uno planteaba, ¿no? Y podemos decir que así es con razón, ¿no? Por tanto, hay que celebrar. Yo no me voy a extender mucho más, porque me han dado otro honor, que es mañana hacer la laudatio de Chago en la entrega del premio, y no quiero quedarme sin argumentos, pero sí que quiero decir estas dos cuestiones para mí fundamentales, que es la pasión por el trabajo de Chago. Es decir, como cualquier artesano, él ama su trabajo, y eso es lo que le ha permitido superar con creces las 10.000 horas, digamos, de la excelencia, ¿no?, que se dice que tenemos los seres humanos cuando hacemos un trabajo manual. Pero luego, fijaros, yo voy a decir otra cosa que me parece muy, muy bonita desde el punto de vista, y estaría por ver, ¿no?, porque realmente en lo que se refiere al trabajo en las obras, yo defiendo que los procesos de obra, que necesitan de arquitecto y necesitan de artesanos para funcionar, pues se rigen por la teoría del caos. Es decir, que pasan muchísimas cosas que muchas veces uno no sabe por qué acaban siendo excelentes o fabulosas, ¿no? Y eso es un poco el enunciado de la famosa teoría del caos, ¿no? Entonces, esa relación, sin embargo, parece muy evidente. Yo creo que no hay ningún arquitecto en el mundo que no reconozca eso. No creo que haya ningún arquitecto que no tenga un profundo agradecimiento a las personas que, con su esfuerzo, además físico, ¿no?, pues sacan adelante las obras. Pero hablando con Chago de este premio, que lo hemos celebrado juntos, pues yo me he dado cuenta de otra cosa que os voy a dejar aquí simplemente para que penséis, ¿no? Y Chago, y me pasa un poquito a mí también, ¿no?, porque yo llegué aquí a Compostela hace ya 30 años. Chago, con lo que me ha ido contando y me ha ido hablando de las personas con las que él tuvo relación desde que empezó allí en los años 80, ¿no?, aproximadamente en la escuela taller de Bonaval, que había puesto en marcha Gerardo, que nos acompaña hoy entre el público. Pero yo me he ido dando cuenta, con las cosas que me iba diciendo, me ha empezado a hablar de lo que yo he vivido en estos últimos 30 años en relación con la ciudad de Santiago. Y de repente me he dado cuenta que también yo y también muchas otras personas, Chago es una consecuencia del proyecto urbano de Compostela. Claramente una consecuencia, porque realmente los proyectos urbanos, la trascendencia que tienen, lo interesante que tienen, el esfuerzo que es imprescindible hacer para sacarlos adelante, es porque tienen que generar oportunidades y tienen que generar expectativas, ¿no? Oportunidades para que un chico de, no sé cuándo empezaste, con 17 o 16 años, que era un traste, como él me ha reconocido, pues se enrede en algo y acabe luego pues arreglando las rejas de la catedral, tan bien como lo ha hecho, que le hizo merecedor del premio Richard Regios, que también celebramos hace un par de años, ¿no? Entonces, yo no me quiero extender más. Yo quiero darte las gracias, Chago, en nombre de mis compañeros, en nombre mío también. Yo he pasado muchas horas en el taller. Es una delicia visitar el taller de Chago. También hay que tener precaución, porque nunca se sabe cuándo se sale de allí. O sea, yo he ido al taller de Chago media hora y al final he acabo saliendo a la noche, ¿no? Uno no se explica cómo saca tiempo luego para seguir trabajando. Pero te lo quiero agradecer y te animo pues a que sigas con ese esfuerzo diario, que es tremendo, no solamente haciendo las cosas y aprendiendo y teniendo curiosidad por seguir progresando, sino además generando puestos de trabajo, generando compañeros, que yo conozco a tus compañeros en el taller, gente muy joven también que ha trabajado, y grandes herreros que están trabajando ahí contigo y que llevan muchos años además. Así que sin más, adelante, Chago, muchísimas gracias. Bueno, moitas gracias a Ángela, ao Consorcio e a todos os que dun xeito ou outro fixeron posible que estea aquí. Moitas gracias a Gerardo, porque gracias a él sou produto del, de que él montara unha escola taller, e que con todo o profesorado que vos nesa escola, como Rosa, que nos falaba da historia da cidade, que nos foi metendo un pouquiño nese respeto da calidad de vida e a categoría que tiña Compostela, que moitas veces os propios cidadáns non vemos a fermosura da cidade que temos. Vamos a
facer un pequeno viaxe, non? Polas pezas que fomos traballando en Compostela, polo que fomos, digamos que... Isto non vai. Fai favor, que me lía aquí. Un poquinho o traballo que fomos facendo pola ciudad, o que fomos atopando, e tamén as técnicas que fomos recuperando e aplicando nestes traballos, non? Bueno, primeramente agradecemento á Fundación Catedral, ao COAC, ao Consorcio e á Fundación Laboral, que, bueno, están moi presentes no meu traballo e na miña vida laboral. Empezamos polo Pazo do Xoi, polo Balcós. Aquí nos atopamos con un traballo moi curioso. Gracias a ver a forxa de outra forma que non só é facer carto, pois descubrimos sellos do século XVI, do XVII. Aquí temos procesos que, bueno, o ferro da baconada do Concello vai todo ensamblado, vai con media madeiras, atopamos soldaduras. Estas follas de chapas repuxadas, en algunha das intervencións soldárona, o soldala paraba a suciedade aí, e dilatación e contracción non llo permitían e desapareceron. Aquí as fábricas xa non son de boa calidad, pero malas praxis como todo ese ferro metido no chumbo foi desfacendo a pedra, non? Aquí temos patoloxías máis importantes que as que nos fomos atopando. Por exemplo, aquí temos mortero de cal, cuñas, etc. Moitas veces o mortero de cal non é bo para que este directamente co ferro. Se conxugamos mortero de cal, oxígeno e auga e ácido carbónico, vai afectar a todos os metales menos o chumbo e o ouro, pero o ouro será un pouco caro, poñolei, e non duraría moito. Aquí temos unha das intervencións como empeza as cuñas que se meteron no chumbo a oxidar. O ferro chega a ter 7 veces o seu volumen. Aquí podemos ver como esa peza non é máis que este volumen, son 2 milímetros o que perdeu o material e, sin embargo, vemos un volumen o mellor de 23 milímetros. Erróneamente, a xente cree que ese material está mal e o tiran. Gravísimo error. A calidad que ten o ferro antigo non é para nada a calidad do ferro actual. De feito, é que este ferro, hai ferros aí desde o século XV e siguen aí, con apenas tratamento de cuidados. Son ferros de forma de reducción. Aquí atopamos unha zona de plomo sin alterar e ao lado dereito temos unha zona que é precisamente onde estaban metidas esas cuñas e podemos apreciar, vamos a ver, aí, podemos apreciar a pérdida de volumen de todo o metal. Sin embargo, cando quitamos o chumbo, estaba impoluto, como posto o primer día. Aquí vemos como nós, sempre con supervisión de patrimonio, se non hai policromías, o que facemos é chorrear todo o ferro antigo con area de sílice. Nunca aplicamos decapantes, porque é un metal moito máis poroso. Entón, quedan os decapantes dentro e siguen traballando de dentro para fora. O ferro antigo non é ferro actual. Hai coches, sí. Temos un Seat Toledo e temos un Porsche 944. Os dous son coches, pero non é o mismo, non? E o mismo pasa co ferro antigo actual. As follas que estaban en mal estado, as follas dos balcós, por mediación, os metales son procesos térmicos, vale? Fixemos en chapa de ferro, recortamos o material, recocimos, fomos repuxando, dando formato das follas que faltaban según os modelos que había. Unha vez feito todo o proceso, tamén recuperamos as antiguas, as orixinais, e unha vez rematado o traballo, o que se fai é imprimación antioxidante, a pintura negra de acabado e, finalmente, falso pan de ouro. Todas as follas que hai no Concello de Santiago non teñen pintura, son falso pan de ouro. Aquí temos na intervención dos balcós do Concello como nos atopamos toda a oxidación porque faltaba o chumbo e o que isto é un pelo, o que os canteiros denominan pelo, que estaba na parte inferior, pero estaba cheo de óxido.
totalmente oxidada a pedra. Iso foi porque, bueno, meteronse tamén cuña, non se tratou ben os traballos do chumbo e podemos ver que xustamente aquí atrás, a ver que me tapa aí, aquí atrás non temos restos de óxido e ali está cheo de óxido. Faltaba o chumbo e entón estaba entrando a auga toda e delaminando o metal. Unha vez realizados os traballos, cos seus procesos térmicos, non solemos por norma xeral aplicar pintura basoleosa. E aquí temos ahora todo enchumbado e todo recuperado. O chumbo é esencial como fixador e como protector do metal. O chumbo absorbe dilatacións e contraccións. Hoxe en día temos moita máis onda que antes. Antes era un carro de bois, ahora temos coche, bomba de palanque, camións, música. E o metal é un transmisor. E o metal, esa transmisión que fai, é como se estuvera un canteiro traballando cunha bailarina a baixa frecuencia. Consecuencia, estamos moendo a pedra. O chumbo que fai é, pola densidade que ten, non transmitir ese sonido. Isto xa foi o traballo rematado, entregado, e, bueno, todo limpiño e ben posto. No cimborrio da catedral, pois, bueno, nos encontramos con, creo que o único pináculo en toda a catedral que é de mármol, e é curioso o enlace da cruz ca bola. Bueno, por aquí adentro, non sei se ustedes se sabedes que dentro hai estruturas metálicas medievales. A xente descoñece que hai estruturas metálicas aí. Se non fora por esas estruturas metálicas, ese pináculo que a presión do vento, mismamente cando a cruz fai a presión do vento, ou a bola, ou a propia veleta queda trabada, é unha resistencia. Entón, isto nace desde prácticamente a altura da base da cúpula, unha cruceta, na cal vai ensamblando varios tramos de vástagos. Todo vai xaveteado, non vai nada fixado, é flexible. E vai en 4 tramos. Por exemplo, a Torre Norte e a Torre Sur medían sobre 14 metros 76 centímetros. Iban en 3 pezas. E ensamblan as pezas de forma que a presión do aire non fai un arco e deste xeito non exercía presión sobre o pináculo. Por iso os pináculos, sendo tan finos, non rompen. Aquí temos unha dos soportes do que era o pararrayos e podemos apreciar que está perfectamente enchumbado. A ver, aí. E o que falamos dun pelo. Isto é un pelo da propia pedra, non é fractura por tensións. É un pelo da pedra, como chamamos canteiros. Aquí temos o macizo, entrando xa polo cupulino. Este é o metal original, moi poroso, sumamente poroso. Recuperamos totalmente os vástagos, hubo que volver a forxalos. E entre as zonas de unión, non en todo, vamos vertendo chumbo. O chumbo que fai é, de entrada, que cando hai temporales non transmitir a tensión ás fábricas para que non rompan, e aparte van tamén, que non é todo de arriba abaixo, vai por puntos, o que fai é protexer de que entre auga abaixo. Desta forma non se mistura co que é o mortero de cal, etc., e non produce ácido carbónico. Así atopamos unha das bolas. As bolas, ainda que vexamos desde abaixo, parecen pequenas, teñen 1 metro de diámetro. Son de cobre, todo feito a man, vai por cuarteróns, é de 4 milímetros. E este é o soporte da cruceta que, debido á entrada de auga e facer o lavado todo dos morteros, que aí están, foron caendo, produciron ácido carbónico e foron deslaminando totalmente o que é a cruceta de carga. Por eso, ácido prodúcese oxígeno, auga e calquer variante de cal. Na cripta nos encontramos, foi moi curioso este traballo, sumamente curioso, porque todas estas pezas que vemos aquí ainda manteñen o minio, son de chumbo. E foi unha, digamos, unha boa idea como remate do diseño das pezas, porque automáticamente, se nos fijamos, xuntamos 1, 2, 3, 4 espesores,
a parte da platina que é a que fai o ensamble. E aí leva 2 remaches. Non está soldado a calda. Está remachado e entón, para evitar esa forma fea, porque imaginemos ora estos bultos que son os remaches, aquí 2 xuntiños, fixeron estas pezas en chumbo. Para poder desmontar a rexería toda e recuperala e facer pezas novas, houve que retirar o chumbo. Antes de retiralo, fixemos un molde, tal cual polas pezas que había, e todo o chumbo volveu ao seu sitio. Purificámolo e unha vez rematado o traballo, co propio molde, fondimos o chumbo. Todo o chumbo que saleu desta reixa volveu ao seu sitio. A reixa, bueno, atopámola totalmente desfeita pola parte inferior, non tiña absolutamente nada. Incluso debido a zonas que foron atacadas por mortero de cal, vese perfectamente a pérdida do material. Aí goteaba da parte superior da terraza, directamente aí caía unha gota e, bueno, foi na desfacendo. Aquí podemos ver neste punto, xa o golpeamos para que se vexa que se deforma facilmente e é chumbo. Ainda que o conseguimos mover a un lado e outro, a unión está interior. Unha peza, cando menos, moi curiosa. Aquí xa, a parte inferior, xa fixemos un injerto, porque aproveitamos todo o material original que se pudo. E aquí os colores que hai do ferro é porque unha vez soldado se fixo o proceso térmico, vale? O ferro antigo se traballa a 200 grados de temperatura máis elevado que o ferro actual. Se non se fan os procesos térmicos, despois ven por tracción, por flexión ou torsión, romperían as soldaduras. Isto descoñecen moitos ferreiros porque non saben nada máis que de soldadura e descoñecen o ferro antigo. Igual que moita xente en obra descoñece o ferro antigo e as súas características. Aquí xa, bueno, atopamos máis zonas que se foron descompoñendo e en vez de tirar o material fixemos inxertos. Forxamos esta peza porque, bueno, o ferro antigo para nós é ouro puro. É ouro puro. Salen de fornos de reducción, non de altos fornos. Na fachada da catedral, esta foto quiteina porque é moi curioso. Desde esta línea, prácticamente onde nace a cruceta. E ora vai o vástago subindo, subindo, subindo e subindo. E aquí dentro, esta peza, logo veremos noutras fotos, é o que fai a unión da cruz co vástago. Simplemente levan as abrazadeiras e unhas cuñas. Entón, cando os ventos traballan fuerte, autorregula. É unha obra de enxeñería moi, bueno, funcionou. Aquí temos xa, bueno, estamos desmontando o que é a zona de unión, de ensamble dunha peza ca outra, que estamos aquí, esta outra cara. E isto é un par galvánico tremendo, porque este bronce, aquí era latón, e o ferro, todo afectado, moito máis descomposto o metal nesta zona que nas outra zona debido ao par galvánico que se foi producindo durante todos estes anos. Pero, bueno, ainda así o ferro aguantou porque é ferro antigo. Aquí temos unha intervención porque cando Pois de Sorolla tuvo que, bueno, que reforzar un pouco todo, atopáronse que precisamente o vástago, esta peza de aquí, na parte inferior, non tiña nin a mitad do seu espesor. Bueno, todo o cobre, igual que todo o latón que se foi metendo dentro da bola, fixo un par galvánico tan tremendo que o material estaba desfeito. Por eso fixeron esta camisa, toda esa armazón, pero, como podemos ver, hai como 3 casquillos. Isto todo se retirou, se restaurou e volveu ao sitio con toda a súa originalidade. Aquí a bola é moi curiosa, bueno, aí temos os óxidos todo da cruz e podemos apreciar que vai por cuarteróns. Nós aquí soldamos pezas que faltaban, como este punto, pero realmente estas pezas van feitas enlazadas, van como colas de Milano. De feito é que mantemos aquí unha zona,
Aí está, totalmente original, sin tocar. Aí non tocaron nunca. Pero aquí, como eran pedazos moi pequeniños, pois fomos soldando, vale? Pero o resto se mantuvo todo. Unha peza, cando menos, moi curiosa. Aquí está a bola non vamos de abaixo, pero ten 1 metro de diámetro. E ora, se nos fixamos e vemos o espesor que ten o pináculo, gracias á estrutura metálica, eso se mantén aí. Porque, senón, a presión do aire daqui, a presión do aire da veleta e a presión de aire da cruz, é impensable que eso aguantara sin esa estrutura. A bola, aí a temos, aí está a cruz, todo isto é o que ensambla aí adentro. Aquí temos as abrazadeiras e aquí é onde entra a peza que ven abaixo. É un elemento moi curioso, e de feito é que Santiago Huerta quería poñer un péndulo de 500 kilos cargando para comprimir, pero debido ao sistema que ten toda a estrutura metálica non pudo ser. E de feito é que non se debe fixar automáticamente, o que fai é que toda a tensión rompese nesos puntos e está, por moita presión que se faga, está exercendo pouquísima presión sobre ese pináculo. Aquí vai haber logo unha foto que se vai ver un pararrayos con os tensores no pináculo, unha locura. O que fixemos foi, dentro do que é aquí a cruz, deste punto, fixemos un canal para meter o cobre aí, do pararrayos. Desta forma, eliminamos unhos elementos que nin eran vistosos, nin correctos, e que estaban afectando duramente o pináculo. No Pórtico da Gloria nos atopamos co primer traballo, digamos así, de carpintería metálica. Nos atopamos un sistema que é moi curioso. Igual que isto, un rosetón que pesa 1000 kilos, moi curioso. Este rosetón é un cuarterón de 4 pezas. Son 4 bisagras e unha chaveta. Entón, todos estes puntos interiores non están remachados, son pezas sueltas. E aquí, estes remachados que logo vamos a ver nunha foto máis amplia, son falsos remaches. Isto funciona de que si está remachado por aquí, aí temos unha chaveta, remachado hasta aquí, outra chaveta e son 4 pezas. Montaban unha peza, montaban a outra, chaveteaban, iban cerrando, montaban o aro central e finalmente, cando tiñan os 4 cuarteróns, metían a chaveta de fijación. E abre como unha laranxa. É espectacular a peza. Deste xeito, poderon montar unha peza de 1000 kilos nun oco que aínda embute na pedra 1 centímetro sin afectar as fábricas. Inxeniería pura e dura. Aquí temos ahora na unión, porque deste macizo se dá un corte, forxámolo, bueno, nós, a técnica, pero esta é a peza original, vale? Forxaron e pasaron de redondo a cuadrado para quitar 2 volutas. Automáticamente, para esa zona que quede débil, porque o ferro antigo non ten a flexibilidade que ten o ferro actual, se fan unhos lazos, que son estos, que nin se soldan, métense en quente e ao enfriar contraen e quedan firmes. Pero podemos apreciar que prácticamente óxido ningún. Porque o meteron quente e o ferro antigo máis poroso escapa o oxígeno todo e queda prensado que non queda oxígeno. Entón non hai oxidación. Aquí temos o falso remache que falamos, vale? Pero aí temos ferro antigo de verdad. Este ferro debe ser do século XIV ou así. Polo poroso que é, a línea que ten non son fracturas. Estos son metales que se fan en forno de reducción, que non superan os 1400 grados, que quedan moitas impurezas, pero é ferro puro. De feito é que despois se empavanaban en aceite, pero xa sin empavanar son moi resistentes á oxidación, sumamente resistentes. Podemos apreciar que son dun color grisáceo, non negruzco,
Como diferenciar un ferro antigo? Home, eu podo meter en ácido, se podo facer mil cousas e parecer antigo. Hai unha cousa que nunca vai engañar. Tacto. O ferro actual son laminados. Son máis fríos que os ferros antigos. O ferro antigo a tacto nótase perfectamente que é máis cálido que o ferro actual. Aí sí que ninguén nos pode engañar. Aquí temos ese traballo de carpintería metálica. Como poderon facer para que unha platina canto se poda remachar, porque non está laceado, non está chaveteado, está remachado. Bueno, pois aquí, moi audazmente, moi inteligentemente, alguén aplicou a técnica da madeira no ferro. Isto é unha peza do que son unha peza que fixemos nós pequena, de como está a reixería do Obradoiro, vale? Que nacen dúas pezas dun macizo. Como podo remachar eu isto aí se non teño peza? Moi fácil. Unha cola de Milano. Feita a cola de Milano, montaron, soldaron a calda e puderon remachar. Isto é, bueno, apareceu aí. Hasta ahora nunca se comentou isto e o curioso é que na rejería do Obradoiro vese perfectamente, se nos fijamos un peliño e veremos nunha voluta que sí e noutra non. Non, están as dúas, pero nunha está por esta cara e a outra está por esta. Antiguamente sabían caldar e soldar, pero remachaban para xogar cas dilatacións e contraccións. Todas as probas que se fan dos metales son en laboratorio e ninguén proba a ter un ferro na rúa dándolle a temperatura máximo que tocamos e si quenta, si queima, que xa ten máis de 68 grados. E nese momento que hai unha tromba de auga e o golpe que leva térmico é tremendo. Bueno, pois para evitar esas tensións das fábricas remachaban porque é máis delgado este material que este. Entón, sutilmente as reixerías todas fan así. Pero en canto enfrían, sea por impacto ou pouco a pouco, porque a baixa temperatura, endereitanse. Si todas as pezas estuveran ao mesmo sentido, doblaría un sentido e non recuperaría. Ao estar un ao lado, outro a outro, iso que regula que non se descompoñan as rejerías. Algo que moitas veces se pasa por diante. E di, no, vamos soldar porque eso non sabía. No, mentira. Funcionan moi ben e durante séculos porque están remachadas. Aí temos a peza, como está ensamblada e, bueno, tamén onde vai montada. Isto é o rosetón, bueno, aí está todo montado. E aquí podemos ver, vamos a ver, aquí arriba temos un dos fijadores. Ali temos a bisagra, vedela? Aquí abaixo está outra e a outra. Nós, hoxe en día, como temos grúas, pois montámoslo con grúa. Pero non montamos ca grúa directamente na fachada. Entramos por platerías, cruzamos e con polipastos, porque había 1 centímetro de marxe para encaixala no sitio. Entón, o que non vamos é cargarnos unha pedra por querer apurar. Levou máis tempo, pero fixémolo con polipastos tal cual fixeron o seu día. Na Porta Santa foi curioso. A Porta Santa, un día vimos de xantar e nos atopamos que esta fábrica estaba desplazada 3 centímetros para a calle. A porta se estaba indo. E aquí abaixo, nos anos 70, aí meteron unha simple T, porque se lle iba. Entón, bueno, discutindo moito con Javier Alonso, por supuesto, porque él non quería quitar a T, a mí me parecía que era un atentado ao oficio e a todo. Finalmente, pois, foi o ano da Concordia, hubo que traballar sempre de noite, conseguimos quitar a T. E entón a porta, hoxe en día, non ten a T na parte inferior. Aí o temos toda recuperada. A xente, cando vai remachar, se cree que quentar e dar de calquer xeito. Non. Hai contraccións, hai dilatacións, hai torsións, hai que saber como hai que remachar e hacia onde, según eu quera xenerar esa tensión. Aí a temos, está a fecha ali abaixo, perdón, que no ano 2016, cando se empezou a mirar o tema, sigue en pé e non baixou. A T non facía falta. Pero aquí arriba
houve que desmontar todo, que era onde estaba o fallo, aí meteron cemento, bueno, meteron varias cousas, e entre a sale do cemento, a dureza do cemento, os golpes da porta, estaba transmitindo o golpe á fábrica e era o que desplazou da pedra. Despois, ao meter todo co chumbo, está absorbendo esos golpes e xa non se move a fábrica. Isto é unha peza, é o quicio original da parte da baixa da porta. Calquer ferreiro podría interpretar que isto é unha fractura, pois non, iso é ferro antigo, así é. Isto é remachado e este é o truco de por que non fai falta a simple T. Esta peza é toda forxada en tirón e estos vai agora de maior a menor e hai que remachar tirando para atrás. Entón se carga toda a carga aí e a porta non ten problema ningún. Aquí podemos apreciar tamén como non hai oxidación. Aí está unha pequena soldadura calda, como se montou a peza sin ter que... Estas pezas, o que se quera parar un poquinho a velas, son moi curiosas. Están talladas todas unha por unha man e se as miramos, veremos que hai algunhas que non teñen tantas calles, outras co óvalo máis redondo, máis pequeno. Bueno, está aí para ver, está na Porta Santa. E isto é a clave de moitas das cousas de fijación. De maior a menor, as pezas son as orixinais, recuperámolas, soldamos aquí unhas varillas simplemente para poder meterlas na forxa e volver a forxalas, a varilla desapareceu igual. Pero isto, a espiña do peixe, está para que salgan os vapores dun chumbado para fora. Hoxe en día hai quen mete un viaxe así, de calquer xeito, incluso ao revés. Ao revés sempre vai quedar oxígeno dentro. Metan mortero, metan o que queiran. Non ten salida natural o oxígeno para poder fijar sen que quede oxígeno dentro. Parece unha tontería, pero non é. A clave dun bon chumbado está nesos detalles. Aquí temos xa como empezamos a verter o chumbo, unha vez que retiramos e restauramos. Aquí estamos fundindo o chumbo está purificado, vale? E fundimos e atacamos en obra. E, bueno, isto foi o 16/3 do 2016. Estamos no 24 e a porta sigue no seu sitio, non se moveu. Na torre do reloxo foi algo curioso, porque aquí estas pezas realmente están aguantando todo ese paramento, esa peineta, levan as chavetas que son as que van á fábrica. Pero as pombas non se apoyaban aí, apoyabanse aquí que é o eixo do reloxo. Entón había que limpialo, quitarlle o óxido, pero cuidadito que cada cuarto de hora toca o reloxo, cada media hora toca e cada hora toca. Foi un hándicap, pero conseguímolo. O reloj non o variamos un segundo. Pero houve que botar horas, houve que botar horas para... E despois toda esta peza de aquí, igual que esta, está todo empavonado en frío, con aceite e grafito. Aí temos a fijación á fábrica, co seu chumbo original, e aquí meteron morteros. Decidouse non tocar hasta que non haya unha delaminación, porque claro, había medo a xenerar fisuras. Na restauración, cando se vai a barato, o barato sale caro. Vale? E, por desgracia, ahora imos moito a subasta. Poñemos por diante o valor económico e non a técnica. Cando alguén, para quitar unha reis ou un enchumbado, mete cinceles, é un problema. Se eu teño hora daqui, aquí, 8 centímetros, e resulta que fago un butrón así para quitar o chumbo, xa me van quedar 5 centímetros. Na próxima restauración que teño, unha fábrica desfeita. O proceso é laborioso, pero non quitamos máis co necesario. Empezamos, como podemos ver, isto é unha grapa de bronce, ten moitos anos, pola pátina que ten. Facemos un furao aí. E con paciencia, vaciamos todo o oco sin estropear a fábrica. Ahora me pregunto, que é máis caro isto ou ter que cambiar unha fábrica? Unha fábrica histórica. Cal é a diferencia? A calidad do traballo ou o precio sin contemplar moito a onde podemos chegar?
No consorcio é o que se fai. Outros lados, pois, bueno, me teño atopado de todo, non vou dicir moi ben. Aquí temos esta peza, que é moi curiosa, de maior a menor. Aí conserva o chumbo, e como podemos ver, non hai óxido nin deslaminación, porque non houbo malas praxis. Isto tomouse con chumbo, atacouse, e as espiñas están hacia fora. O oxígeno non quedou dentro. Aquí son as reixas moi antiguas, todas furas, falta moito material. Eu, por desgracia, donde moito ven chatarra o vexo arte, de vez en cando vou polas chatarrerías, porque vexo ferro antigo e teño que compralo. O meu taller, ao fondo, parece unha chatarrería, pero que teña moito ferro antigo para poder ter material para restauración. De feito, é que na Porta Alcalá, para facer certas pezas, gracias a que eu tiño ferro antigo, podemos meter ferro antigo, e o agradeceron de mil amores. Aquí temos unha soldadura calda, cando di, non, é que non sabían soldar. Eso está soldado. Eso é unha soldadura calda. E soldaduras temolas aquí, no Estado dos Reis Católicos, todas as cadeas. Este é o poro do ferro antigo. Isto é un poro dun metal maravilloso, pero que non é aconsensable limpialo con disolventes ni con nada, porque o disolvente que fai é diluir e realmente, en vez de quitar a pintura, a está metendo por ese queso gruyer para dentro. Non estamos facendo nada bo. Bien, aquí temos ahora de ferros que estuveron ben enchumbados e ferros que meteron cuñas, perderon masa. E isto é o que é un injerto. Un ferro antigo cun actual, soldamos electrodo de rutilo, olvidarvos de básico, soldadura de fío impensable, láser, vamos, para deixala aí. Ten que ser rutilo, pola calidad dun material e do outro. Pero aquí vamos a topar ahora o problema de 200 grados menos de temperatura e 200 grados máis de temperatura. Como podedes ver o color, quentamos e aquí non quentamos. Aí temos para traballar esa diferencia térmica. Vale? É complexo, pero se fai. Unha vez que está o ferro antigo co actual, isto é todo antigo, iso non é rotura, iso é a propia beta do ferro, e unha vez soldado, volvemos ao proceso térmico. Traballamos o material, estirámolo, aí está a soldadura, pero esa garantizo que non vai romper. Nin vai xenerar o óxido tan facilmente. Aquí temos os procesos térmicos, cando facemos os insertos. Os remaches nós tratamos de conservar ao máximo os orixinais. Cando vemos que un remache está ben, mantémolo, quentamos, forxámolo a estirar outra vez e quitámola da peza. Finalmente, volvemos a sanear e a remachar no seu sitio. Esta é a porta da fachada da catedral, estamos remachando, dou cholliño. Cando non temos material para poder remachar, automáticamente o que facemos non é soldar. A soldadura non vai aguantar. Roscamos, metemos unha varilla roscada, quentámola, remachámola. A varilla non sabedes enroscar, porque a propia calor que está pasando pola espiral da rosca bota oxígeno fora e ao remachar ensambla, non queda oxígeno e non vai afloxar. Non hai narices a desenvolvela. Aquí a revisión da remachería, como sabemos que está ben ou mal? Hai que quentar. Quéntase e o óxido, donde está mal, vai reventar por dilatación e contracción e vamos a ver onde un remache hai que sustituílo ou non. Sustituir remaches porque a un lle dá a gana é un error gravísimo, gravísimo. Estamos tirando material auténtico. Nos procesos térmicos, limpieza para queimar cando non sale todo, retirar de poro e aí quedan os poros totalmente limpios e ese color rojizo que hai aí, iso é óxido interior no poro, pero sale fora porque este metal estuvo empavonado en aceite. De feito é que esta deslaminación non generou óxido, porque está empavonada en aceite. Cando atopamos reixas de furas, que dicimos non, isto hai que tiralo, é bello, non vale para nada, non se recupera, mentira. Aí o temos.
rellenamos a fura, esta peza é a seguinte a esta, e rellenamos con rutilo, preparamos a cuña para pasala, a diferencia de pérdida de material de aquí a aquí, simplemente volvemos a forxala e xuntámola. Despois, aquí tuvemos unha varilla que era unha lanza, faltaba material e como eran 6 centímetros decidimos non facer nada máis que o que faría o ferrero no seu tempo, estirala, non fixemos inxerto. Aí estamos estirando o material e aí queda a punta feita. Non fixo falta facer inxerto ningún. Aquí nos procesos térmicos para empavanar é quentar o ferro a unha temperatura determinada, sumerxir en aceite, por non veseral aceite minerais, e deixamos que enfríe pouco a pouco. O que fai é, o ferro poroso chega ao ferro ao corazón, o aceite, perdón, o corazón do ferro. Generará nun futuro unha capa de óxido exterior, pero nunca vai podrer. Para a muestra, barandilla que baixa hacia as trompas, para as trompas, que esa fixémola nós, fai 32, 33 anos, traballando en Armesa, pero a da fonte de San Antón, Virxen da Cerca, etc., esas son moi antiguas e siguen aí. Non teñen tratamiento. Empavonado en aceite e tomadas con chumba fábricas. Isto está empavonado con aceite e aquí é unha soldadura calda, non é rotura. Eso non se debe tocar. Os caixeados, de cando quitamos as reixas, deixamos o metal nunca abaixo ningún concepto, sea metales férricos ou non férricos, nunca deben estar en contacto directo na pedra, teñen que ter chumbo para evitar a transmisión de onda. Aquí, bueno, fundindo plomo, vertendo o chumbo, como podemos apreciar, entra totalmente líquido, non queda oxígeno, pero despois, unha vez feito o traballo, hai que atacalo, hai que comprimilo, para que quede no poro do metal, ou, perdón, no poro da pedra, e deste xeito que non queda oxígeno. A vez, non transmite onda e tampouco o gas radón do granito vai afectar aos metales. Como podemos apreciar, aquí deixamos unha pequena caída no chumbo, porque estas reixas están feitas que tiran para dentro a auga, veñen a canto desta forma ao chegar aquí, gotean e non nos entra na pedra. Nas malas praxis, pois é isto. Aquí temos, estos son os querubines da fachada da catedral, vale? A sala dos querubines. Aquí temos este cobre, acero inoxidable, unha cuña de ferro metida aí, o chumbo, e ora visto por detrás temos o ferro original, aceiro inoxidable, o chumbo que se mantén, o cobre, vamos, unha maravilla. Se contemplamos que o acero inoxidable dilata sobre un 53% máis co ferro, e se contemplamos que o ferro antigo apenas dilata comparado co actual, fabuloso, tensións e tensións. Aquí, isto é acero inoxidable, xa estaba afectando a fábrica, e isto é acero inoxidable. Deixamos o acero inoxidable co cobre, pero forxámolo porque aquí abaixo apareceu a emplomadura original onde iba enganchada a peza. Entón, retiramos toda esa chatarra, porque non é outro nome dai. Isto era como estaba tomada a reixa da fachada, con resina, con 40.000 cousas. E podemos apreciar que a resina, que as dilatacións e contraccións, fai fisuras, está metendo oxígeno dentro, oxida o ferro, aumenta e rebenta máis a pedra. A resina está moi ben, pero non para fijar metales. Para pedra, tal, fabuloso. Non vamos a dicir que non, porque sí, pero para metal non. Aquí temos unha mala praxis, toda unha soldadura, cando este tipo de reixas traballan elas mismas por dilatación e contracción. Iso é un grave error. Estos son cuñas que, bueno, aparecen metidas por aí e concretamente, bueno, xa vendo máis para atrás, esta de aquí é a que estaba metida aí e vaya desfeita que fixo da Porta Santa, da bisagra. Pero bueno, por non meter máis plomo, atacar ben, vamos ao... Mete aí, vale ben. E non é así. As consecuencias non tardan en vir. Isto que nos atopamos aquí foi un destrozo bestial. Preparados para o susto? Así nos encontramos isto.
os querubines dos orbes. Aí van enganchadas as alas. Non sabemos como é que nin que é o querubín, nin como non queron as alas. Estas pezas de bronce son antiguas, pero todo isto que empezaron a meter aquí, espís, bueno, unha locura. Isto foi unha verdadeira locura. Este é outro querubín, do outro lado, que tamén tiñan as mesmas historias. Finalmente, que se fixo? Vaciamos, recuperouse todo con granito e montamos as pezas como estaban originalmente con chumbo, pero cunha pequena variación. Estes elementos de aquí, en vez de ir remachados, metimos unhos macizos cuadrados para recibir co chumbo e roscámolos. Para que o día de mañá, se hai que facer unha intervención, simplemente hai que quitar estas tuercas que son autoblocantes e poder sanear e quitar o par galvánico que haya nas pezas. Pero sigue todo chumbo aí, porque esas alas, cando fai presión o vento, rebenta o granito. E as solucións que foron facendo foi unha locura hasta que remataron. Bueno, aquí, bueno, xa vemos cemento, isto é o correcto, ir a xuntas sempre que se poida e tomar con chumbo, non afectamos as fábricas, son mil ventaxas. Mantenimiento prácticamente cero. Aquí xa temos o pináculo, as grapas. Esta peza estaba reventada, esta peza tamén reventada, ala reventada e, bueno, a fermosura da nosa catedral, non? Moitas gracias e espero que non fora moi pesado o meu e se entendera un pouquiño o que tratei de dar a entender e de que as técnicas tradicionais son fabulosas, preservan e salen ao final moi económicas. Aparte de que mantemos algo que é o patrimonio inmaterial que somos os oficios. Moitas gracias. Bueno, muchas gracias, Chago, y estamos en vuestra casa y aprovechad para preguntarle todas las dudas que os surja o hacerle los comentarios que queráis. O me expliquei moi ben ou non nos enteramos de nada. Ninguén ten que formular unha pregunta que vir aí que lle chama a atención de... Qué tímidos estáis. Ai, que ben, que pronto acabamos. Bueno, seguimos la conversación en la delegación, pero bueno, todo lo que queráis transmitirle, se está grabando la charla como en otras ocasiones y estupendo. Espera. No. ¿Cómo se purifica el plomo? O plomo ten uns procesos, como todos os metales, son procesos térmicos. Eu, por exemplo, o plomo, cando me piden ficha técnica, que é algo que os arquitectos andades sempre que fichas técnicas, me parece moi ben, pero o plomo vou a chatarrería e collo o plomo máis antigo que poda topar. Entón, se mete na forxa, nun cazo, fúndese a unha temperatura e aí empeza a salir a escoria e parte de estaño, zinc, partículas de plata, etc. Se deixa reposar, como mínimo un día, volves a fundilo. Pero na segunda fundida se arreas que pasas da temperatura real do plomo. O levas a 1300 grados. Cando o plomo a 327 grados, máis ou menos, xa funde. Entón, aí o que facemos, como hai tres metales pesados dentro del, que é o chumbo, o estaño e o zinc. Desta forma, ahora vai flotar estaño e zinc, aparte das escorias que había, de impurezas, de partículas de cobre, plata, etc. Retírase, filtrase, deixalo enfriar. Según o brillo que che dá, tes que volver a quentalo unha terceira vez, baixe o xa de temperatura para que a molécula se volva a estabilizar e aí xa só vai quedar zinc. Entón ti garantizas un plomo moi dúctil.
nos cursos que dou na Fundación Laboral da Construcción, no CEGOR, aí levo chumbo do que nos levamos. E che garantizo, e che pode dicir calquera dos alumnos que participan aí, que un taco de 3 centímetros de chumbo, eu empezo a petar nel, bum, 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 fago del unha lámina dun milímetro e non hai ningunha fisura. Se o plomo non está purificado, ca dilatación e contracción do metal pode xenerar fisuras. E iso xa é un problema. Xa hai oxígeno dentro e hai que lembrar que o ferro chega a aumentar 7 veces o seu volumen. Por iso, sumamente importantísimo garantizar que o plomo está purificado. Antes de enchumbar, hai un proceso laborioso atrás. Expliqueime ben. Sí, boas tardes. Non é ningunha pregunta, simplemente un agradecemento. Eu creo que casi todos os que están hoxe aquí o fan porque te conocen e porque temos aprendido un pouco, no día a día de estar ao teu lado, no? Todos os traballos que moitas veces nos encargan sí que te acompañas, non? De cales son as praxis, os procesos, pero despois chega a obra, como decía Ángel, non? E ese conocimiento que non pon en moitos libros ou si en algúns retratos, non? Como son os manuais técnicos do consorcio, pero o día a día do que ti transmites, non? Realmente nos ten formado a moitos, non? No pouco, non? Por lo menos sabemos a donde temos que ir a preguntar, como decía Ángel, cando hai unha dúda non é o teléfono, pasamos directamente polo teu taller e hai unha delicia. Outra universidade, a Universidade Real, que diría Richard Sennett, non? Ese pensar coas túas mans, non? De alguma maneira, nos moitas veces facemos esa receta do proceso técnico, pero bastante de falsete, non? Hasta que chegamos ao teu lado. Así que nada máis, agradecercho en público, unha vez máis, e parabéns polo premio. Moitas gracias. Brevemente para coñecer o traballo que fixeches, porque o proceso de construcción patrimonial, eu cada vez que o miro asómbrome de que capacidade imaginativa para construir tan ben. Que cantidad de oficios convocaron un material tan potente como a pedra, tan pesado, tan plúmbeo. E foron capaces de imaginarse con poucos planos o que iban facer, por exemplo, esa maravilla de bola que oscila. É dicir, que foron capaces de baixar ao mínimo detalle. O movimento moderno, bueno, puso un punto final. Era agua necesaria, respirar aires novos a todo o que é arquitectura histórica, por así decirlo. E é bon que pasados os epígonos do movimento moderno, nesta reflexión que facemos ahora con moita máis calma, volvamos mirar o patrimonio como algo que debe ser analizado de forma conxunta para ser restaurado inteligentemente. Sin coñecer ben o patrimonio, a restauración queda resumida a un tema de pel, do que a capa exterior do monumento. Pero a coñecemento constructivo, que é o que ti fixeches, coñecemento constructivo, coñecemento do oficio para construir simultaneamente ferros e pedras, cristales e vidrios. Ese recapacitar de novo o monumento, esa visión de novo do patrimonio, a túa labor foi moi importante. Non somente recuperar o oficio, sino recuperar o oficio de construir ben o patrimonio. Gracias. Pois a verdad que si me agrada e é unha satisfacción cada vez que fago un traballo e se me plantexa un novo reto, non?
de ver, falei esa técnica de Darina conseguido como é. As pedras e os ferros falan, e gracias a poder haber feito moita obra moi variada, me falaron tanto que cousas que non están nos libros podemos recuperar gracias a eso, non? E este oficio cada día me foi enganchando máis e máis e máis ao que é o patrimonio e ao que é todo ese conxunto de edificacións que temos, que non só é a catedral, que temos moitísimas cousas fermosas. E foi gracias a eso, a fixarme un pouquiño, e foi o oficio que me levou. Hai un detalle que me empezou a chamar a atención e digamos que ao mellor foi o que me fixo fixarme máis, non, neste oficio. Por norma xeral cortamos o pan cun coitelo de serra, certo, non? Algúna vez nos preguntamos por que temos que cortar o pan cun coitelo de serra? Pois esa foi unha pregunta que me fixen fai tempo e foi o que me levou a por que esta peza está así? Por que é máis ancha no outro lado? Por que, e por que, e por que? E me decatei que é un matrimonio de tres que nunca se divorciou. Pedra, madeira e ferro. Construcción. Tradición. Oficio. Pois se corta cun coitelo de serra e non cun coitelo de fío, porque de fío cégase, perde o fío. Por que? Procesos térmicos. Os cereales son todos minerales. Unha vez que os cocemos pasan de 200 grados e empezan a mineralizar. Eu meto un coitelo de fío e o cego porque estou un mineral contra outro. Por eso o coitelo de serra desbloquea e corta esgazando, pero corta. A prova podemos facer na casa. Pois eso que me levou a ir desmenuzando un pouquiño este oficio, ir aprendendo, ir vendo e ser agradecido e ter moi agradecido de ter a posibilidad de poder haber chegado a moitas pezas que gracias a elas pois temos un vestigio vivo de 800 anos de evolución do ser humano nunha cidade que é Compostela. E esa evolución e esos 800 anos témolo vendo a catedral, non como un edificio religioso, sino como un edificio de construcción continua, desde o románico a barroco e todo o que leva de por sí. Cantos sentimientos, cantos cambios de cultura tuvo que padecer o noso Santergo nesta cidade para chegar a ese punto. Esa é a fermosura desta cidade e esta é a fermosura para min dos oficios. Teme enganchado. Eu sou un yonqui, por suposto que sou un yonqui, pero de Oxe do Envena. E espero que nesta cidade moita xente chegue a apreciar a calidad que temos, que non fai falta ir moi lonxe para ver a maravilla arquitectónica que temos aquí e cultural. Ninguna pregunta máis? De fútbol non, non. Bueno, pues yo creo que podemos ir charlando eso, de forma más descendida ahora en la delegación, en la Plaza de la Quintana, en el bajo cubierta encima de la crepería. Vamos a servir un vino y unos aperitivos para que agradeceros que habéis venido y que sigáis disfrutando un poco más con nosotros.